Ola, eu son Leo e hoxe vou falar un pouco ca miña avoa pura do que ela tiña na horta. Ola, avoa, e ti que tiñas na horta? Eu tiña de todo, nen. Eu plantaba pimentos, tomates, cebolas. Espera, avoa, que me din que temos unha lista aquí de todo o que plantabas. Tomates, cebolas, pimentos, patacas, leituga, repollo, berza galega, berza blanca, cenorias, cabaza, cabacín, porros, allos, berenxenas, xudías, pepino e pepinillo. E cando se sementaba isto? En abril e maio. Había algunha excepción? Si, os allos sementábaos en diciembre. E algún máis? E os porros tamén en setembro ou outubro. Por exemplo, as berzas? As berzas, a berza blanca, seméntase en junio. E a galega? A galega seméntase sobre diciembre. Agora, esquecémonos de algo que tiveras na horta. Moita fruta. Mazás, peras, cereixas, kibes. E agora que xa sabemos cando se sementa, cando se recolle? Pois recóllese casi todo no verano. Pimentos, tomates, cebolas, leitugas, xudías. E hai algunha excepción que se recolla máis adiante? As patacas que se collen en setembro. E despois en diciembre, pois vanse recollendo os grelos e a berza gallega. Cales son os produtos da horta que máis utilizabades na cociña? Todos. Pero os máis, a cebola, o tomate, os pimentos, que iso todo botaselle case a todos os guisos e comida. Aboa, entonces xa me estás respondendo a seguinte pregunta. Que pratos se cociñaban con ingredientes da horta? Pois casi todos. As berenxenas recheas, o calabacín recheo, que xa tamén está moi rico. E os guisos e os cocidos que xa dixeches antes, sobre todo, non? Sí. Que levaban moitos produtos. Moitas cousas. Aboa, e vos facíades conservas na casa? Sí, moitas, para todo o ano. Salsa de tomate, como esta, mermelada de moitas clases, lindillas, pepinos, que se metían en vinagre, pepinillos, pimientos.